O muro de pedra localizado hai un par de semanas na Rúa Real de Cambados, na contorna do Pazo de Fefiñáns, quedará polo de agora sepultado debaixo do formigón. O achado podería formar parte dun antigo arco do Pazo, pero o Patrimonio entende que agora o que toca é facer as cousas ben. Por iso, o Departamento Autonómico pediulle ao Concello que antes de continuar escavando eses restos elabore un proxecto. A excavación da que estuvemos falando fai unhas semanas ou fai uns días, eso temos que iniciar un procedimento novo. Previamente, a arqueóloga ten que facer o seu informe e a partir de aí temos que facer un pequeno proxecto, solicitalo a Patrimonio. Eles verbalmente, en principio, nos dixeron que non haberá ningún problema, pero o que hai que seguir é o procedimento reglamentado. O achado produciuse durante as obras de soterramento do cableado nesa zona. Seguindo as indicacións de Patrimonio, eses traballos deben continuar. Para garantir que non se produzan danos, o muro atopado foi protexido antes de ser cuberto de novo. O que dixo Patrimonio é que temos que continuar coas obras que estamos facendo ahora na actualidade, que é o cableado soterrado do cableado na Rúa Real. Con eses traballos en marcha, a idea é poder axilizar os trámites para que as excavacións arqueolóxicas se poidan retomar máis cedo que a tarde. As obras van ao ritmo, nos consideramos, estamos ahora con estes días que está chovendo, que se está retrasando un pouquiño, pero non creo que en cuestión de 10 días esta obra prácticamente vai estar finalizada. A partir de aí, a arqueóloga, claro, está aquí pendente, está traballando as 8 horas diarias e ten que facer ese informe, nos comentou de que se vai retrasar un pouco, pero... O Concello vai manter unha xuntanza con Patrimonio para analizar os seguintes pasos a tomar. A idea é conseguir o permiso canto antes para poder analizar os restos localizados. Con todo, José Ramón Abal recoñece que o proceso irá para longo. Ben, Patrimonio, hai que dicilo, eso hai que dicilo que non é precisamente, non brilla pola súa rapidez, pero bueno, vamos a estar aí, tendremos unha reunión tamén con eles.